O Concello da Pobra entregou os premios aos gañadores do segundo concurso de embelecemento de balcón e fachadas. A recompensa consistiu en cada súa cesta de Nadal valorada en 300 euros. A concelleira da Promoción Económica, Charo Varela, fixo entrega nesta xornada dos premios ás persoas gañadoras da segunda edición do concurso de embelecemento de balcóns e fachadas, concebido co obxectivo de incentivar a participación da veciñanza na ornamentación dos seus balcóns e fachadas, contribuindo a incrementar o carácter vistoso das rúas nunhas datas tan sinaladas. O gusto de poder entregar as cestas de regalo pois a todos aqueles que as familias, as vivendas que gañastes os premios de decoración de Nadal da Pobra do Carameñal. A verdade é que o xurado tuvo moi difícil porque foron 30 vivendas e a verdade moitas delas estaban pois moi ben, preciosas, non? E ademais é algo que se comenta pola rúa, a xente pois está encantada polo voso esforzo e pola vosa contribución pois a que todos e todas disfrutemos do Nadal na Pobra, sintamos pois que está aquí o Nadal. Agradecer ao xurado, que creo que non está aquí agora, pois ese esforzo e agradecervos a vos pois que o fixerades tan ben. A dita recompensa consiste en cada súa cesta ao Nadal, valorada en 300 euros e composta de produto local, axudando tamén á dinamización e posta en valor do comercio de proximidade. O xurado, constituído por representantes do tecido asociativo local e de empresas relacionadas coa ornamentación, decidiu que as distincións recaesen nunha vivenda situada no lugar de Pontenaveira, Santa María Antiga do Caramiñal, noutra da Rúa do Castelo, Santiago do Odeán, nunha na Mercé, Santo Isidro de Posmarcos, nunha vivenda ao lugar de Tarrío Santa Cruz de Lesón e noutra na Rúa Areos, Santa María do Xobre.